Bos días, chámome Jane Cook Wright e a miña paixón é a medicina. Son importante por ser unha autoridade no ámbito da oncoloxía, é dicir, no estudo e tratamento dos tumores cancerosos. Din de min que son a nai da quimioterapia. Nacín en 1919, en Nova York, nunha familia de médicos famosos. O meu avó foi o primeiro médico negro en licenciarse na Facultade de Medicina de Yale, e meu pai, que creou unha fundación para a investigación do cancro nun hospital de Harlem, foi ademais un gran activista en contra da discriminación racial no eido da medicina dos Estados Unidos. El mesmo chegou a declarar con retranca: a Asociación Médica Americana demostrou tanto interese na saúde dos negros como a Hitler na saúde dos xudeos. Con 33 anos, convertime na directora do Centro de Investigación do Cancro. Debedes ter en conta que na década de 1940 un diagnóstico de cancro era cotío unha segura sentenza de morte. Os médicos estaban só comezando a experimentar con formas de atacar as células cancerosas, inxectando sobre o paciente unha especie de gas mostaza. A miña investigación foi desenvolver novas técnicas para conseguir tratamentos máis efectivos e que aforraban un tempo precioso. En lugar de probar fármacos de quimioterapia directamente sobre os pacientes, eu probaba só con mostras de tecidos humanos cancerosos cultivados no laboratorio, o que me permitiu achar o tratamento máis eficaz. Comprendín que cada persoa é diferente e, polo tanto, había que ter en conta todos os tipos distintos de cancro, para así crear un único cóctel de fármacos de quimioterapia. Ademais, creei un novo xeito de tratar os tumores de difícil acceso. Como alternativa á extirpación quirúrxica de todos os tumores, o que ás veces implicaba a extirpación de órganos enteiros, desenvolvín unha forma menos invasiva utilizando un catéter. Tamén fun pioneira na utilización do medicamento metotrexato para o tratamento do cancro de mama e de pel. As miñas investigacións contribuíron a salvar millóns de vidas, e iso que cando me licenciei había moi poucos médicos afroamericanos e menos aínda mulleres. Moitas grazas.